coñezo. Mulleres que son un son. ¿Queredes escoitar? Estas son as súas vivencias. Vivencias de muller. Os sons de Jesusa son os da subasta de peixe. Os das pelis curtas de John Balan a pé dunha barra de bar. Jesusa é o son do bulicio dunha cociña en pleno día de festa e o murmurio das conversas da clientela na sobremesa no novo cepa. Pois tiñamos que ir á escola a mañán, traer agua para casa, que non había agua na casa, había que buscar a fonte, encher un balde e máis uns bidóns grandes pros animales, para cando viñeran os miña nai e os da casa, que tuveran todo na casa, para eles viñan da terra de traballar, non? Eu iba con miña nai, tiñamos un xonciño pequeno e un caldeireño pequeno, e íbamos á ribeira con eles, e levábamos e pañábamos as ameixas, mixilóns, traíamos vivirechos, daquela traíamos de todo, lorchos. Cando che conto do pasado, ves que disfrutou co que tiñan que traballar, cos paus que levaron e todo o que lle pasou, ves que viviron unha infancia que xa quixeran os chavalitos estes que andan agora co teclexo. Na festa do Rosario conocín o meu marido, que se chama Bernardino Millán. E dali fomos novios 2 anos. Eu tiña 15 anos e aos 17 caseime, casámonos. Con mi marido andaba por aí trabajando en tuberías, chamaba La Bona, unha empresa que había que era alemana. É que eu non quería estar tanto tempo separados, non? Falámolo e tratamos de poñer aí un negocio na calle Charino. Cando era pequena, meus pais montaron un restaurante en Pontevedra que se chamaba Cepa. Eu criei malá en Pontevedra e teño uns recuerdos maravillosos. Cando había que roelo daquela, que viñan, como non había partidos pequenos como hai agora, pola calle Charina abaixo para o Pasarón, moitísima xente ali vendíase moito viño país, moito, moito, moito. E nos clientes nunca tuvimos unha persona que foi reprochada, nunca, nunca en la vida. Éramos como se fuéramos todos da familia, moi buena gente. Mi padre e mi madre luchando, llevando a vida para adelante, seus hijos, o trabajo. Despois papá falleceu bastante novo, entonces él eso tuve aí un baixonazo, pero gracias a que é fuerte como un arado, pues tirou para diante. Hoxendía, pues aí atrás, que é un exemplo, para mí é un exemplo. La abuela sempre pendente de nosotras, e el abuelo tamén, que tamén é como nuestra mamá e nuestro papá, desde toda a vida, desde sempre. Pois claro, se echou moito de menos cando faltou, claro. Tú miras a los abuelos sempre juntos, ni unha discusión, nada, nada, sempre tranquilos. Cando viñamos para aquí xa non era con idea de poñer nada, pero viñeron uns clientes de Pontevedra e dixéronos: poñan en que sea unha tabarriña e vamos lá, tomamos un pouco unha taciña de viño e tomamos un pinchiño ou calquera cousa. Porque eu sempre fui unha enamorada da cociña, moi, moi enamorada. O amor de miña nai é a cociña. Entón, ela non é feliz paseando, non é feliz paseando, é feliz na cociña. Desde moi pequena, lo que veo é que a abuela sempre estuvo metida na cociña, que non salía para nada. Non quería ni un paseo, non quería ni un baile, non quería nada na cociña. A cociña, a cociña, todo o día na cociña. Yo tengo 2 hijas, una le gusta, otra no. Eso se nace en la persona. Que dicen tanto estolería, tanto. Eso tiene que nacer y gustarte. Siempre estuve mirando mucho para cómo él la cocinaba, ¿no? Porque a mí la cocina gustame, pero sin estrés, con relaxing. Vamos a facer as tamburiñas, que é o legado que deixou miña nai, que leva 45 anos facendo ela esta receta.
Ahora es simplemente sentarse y disfrutar de las. E claro, eu ora cos anos entendo que mamá sempre forneaba as tamburiñas cunha salsa, cando inda a día de hoxe moita xente fai nesa plancha. De miña nai daquela dixo, Bernardo, vamos facer as tamburiñas como as vieiras, en pequeniño, tal, tal. Moita xente pregunta, non, e fala, uns poden lle gustar máis, outros menos, pero sempre lle chama atención as tamburiñas. Coa salsa, que din a salsa da cepa, non, pero é a salsa de Susa. Porque foi ela que, de verdad, ten esa mana, ten un don, non? Eu non desfrutei dos meus fillos. Nunca tiña a miña nai que me botaba unha man, pero eu nunca desfrutei dos meus fillos. Por iso agora desfruto cos netos e cos bisnetos. Agora son feliz, teño os meus fillos que máis quero, e teño os netos e os bisnetos e desfruto moito. Haz unha comida moi buena que, por exemplo, os callos con chorizo, sempre dice: ai, te quero, ai, te quero, ai, te quero. Siempre a nosotros. Tiño unha neta en Estados Unidos que se chama María Jesús e fixo bioloxía. E doutorouse e marchou para lá a traballar para Estados Unidos. Está nos Ángeles, está encantada. Para mí sempre foches unha inspiración e ensináchesme que para alcanzar os nosos soños temos que loitar. E coa loita constante sí que se pode. Eres para min todo un exemplo, e o teu apoio, o teu cariño, axudoume a chegar a alcanzar o meu soño, que era ser investigadora nos Estados Unidos. Agora, bótote moitísimo de menos, quérote moito, un biquiño desde Los Ángeles. Como la queremos? Muchísimo. Mucho, mucho, mucho. Sí, sí, sí. ¿Eh? Como nos cuida la bisabuela? Porque é la más mayor de aquí. Como familia, temos discusións como a todos, pero sempre para levar o barco dereito, non é para que vaya para as pedras. Cariñosa, moi traballadora, moi, moi pasional coa súa familia e moi luchadora. Parreaban, iban al mar, son estas mujeres coraje, non sabes? Imagínate, que venía a estar aquí, está con mamá, para mí é o recuerdo que tengo de sempre. Todo, cada vendimia, la poda e tal, ella aquí, a la de casa, es la que me echa una mano y es la que me anima. Y vamos los dos juntos, pues mira, nos hacemos compañía. Para mí es un regalo, ¿no? A ver, Elia, dame un besito, cariño mío. Dame un besito, que yo te quiero mucho. Yo ahora ya no... Os años meus ya... Aún vas a vivir muchísimo. Ya. Sí, sí, sí. Susa, queremos moito. Vete de vacaciones. Vete de vacaciones. Oh, como se chama. Chao, chao. Vete de vacaciones. Chao, chao.